Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, martes santo, martes de Semana Santa, 15 de abril, no que lles imos a falar do que haberá, por exemplo, esta fin de semana, a Feira das Nenas das Silvas. Saberemos o cartel. Tamén lles falaremos da andaina polo lago das Encrobas, así como tamén de que hoxe é o último día para a renovación das plazas na escola infantil ou, por exemplo, para novas plazas. Hoxe, último día. Falaremos da festa da terceira idade, que vai a ser o 17 de maio, e a homenaxe ao cura Don Albino Verdía, que se vai a facer no mes que ven. Falaremos unhas xornadas para coñecer as axudas da transición xustas, como solicitalas e cales son, e tamén a oficina de rexistro clave, a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego e da ITV de turismos. Tamén lles falaremos do tempo, porque para a xornada de mañán a situación será de lixeira melloría, sobre todo a temperatura, que vai ascender, especialmente as temperaturas máximas, e xa mañán pola tarde van a remitir un pouco as precipitacións. Este próximo sábado, día 19 e domingo 20 de abril, de Semana Santa, se celebra na Silva a Feira das Nenas. En canto á programación, que xa ten todo preparado, comenzará o sábado pola mañán ás 10 coa apertura da feira, donde haberá bombas de palenque e estará actuando, amenizando a charanga Os Celtas. Vai a dar paso todo elo á inauguración oficial a cargo das autoridades, que será sobre as 11 da mañán, e tamén sobre esa hora comenzará a degustación dos freixós elaborados no campo da feira, e así se poderá facer ao longo da xornada. Ás 2 da tarde hai sesión vermú co grupo Alborada, e tamén pola tarde paseos en carruaxes, en ponis para os máis pequenos, e tamén exhibicións ao longo da xornada de esculturas de madeira labradas, en este caso, con motosserra. Tamén haberá exhibición de motocross a cargo de Motopark Cerceda, e ás 6 da tarde hai teatro infantil coa obra As Ferreñas, que lembren foi representada xa e volverá a ser representada por alumnos e alumnas do Colexio da Silva. A partir das 8 da tarde, de novo o grupo Alborada poñerá a música, e ás 9:30 haberá verbena, 9:30 do sábado, verbena coa orquesta Cubo. O domingo ás 10 da mañán comenzará de novo a festa con pasarrúas coa charanga Bebe Mais, e tamén actuarán ao longo da mañán a Asociación Cultural Folque Ruada e tamén a Silva Ruada. Toda a mañán hai feira cabalar con concursos e exhibicións que logo recibirán os premios despois do xantar, e a partir da 1 da tarde bolos preñados, degustación de bolos preñados de xeito gratuito, e tamén hai sesión vermú co grupo La Bamba. Pola tarde, ás 5, regueifa con Lupe Blanco, Antonio e Suso de Xornes. Ás 6 da tarde, presentación da parella da Feira das Nenas 2025 a cargo de Pili Pampín e Marcial Mouzo. Haberá exhibición de freestyle con Paulo Montiño, que é un dos fixos da Feira das Nenas, e a partir das 8 da tarde do domingo a actuación do grupo La Bamba, e a partir das 9, gran verbena coa orquesta Olympus. Haberá tamén sesión de fogos de artificio. Son 2 días donde haberá carpa de exposicións multisectoriais e tamén haberá pulpeiras. Cambiamos de tema. Hoxe, martes, é o último día para renovar as plazas ou solicitar nova plaza na Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda para o próximo curso escolar 2025-2026. A documentación que se precisa, que deben axuntar xunto co modelo da solicitude, poden atopala na sede electrónica do Concello, www.cerceda.org. Aí poden atopalo. Tamén esta documentación poden acadala si queren, o que pasa é que xa hoxe remata o plazo, poden atopala si queren no Concello de Cerceda, na terceira planta, insistimos, pero hoxe
e na xornada de hoxe, martes, é o último día. Así que, no caso de que queiran a última hora presentar o que é a súa solicitude, tanto de nova plaza como de renovación, terán que facelo a través da sede electrónica do Concello de Cerceda. Está na web municipal www.cerceda.org. Pois agora pasamos a falarlles de esa andaina que vai a ter lugar no Lago das Encrobas, organizada polo Concello. Será o sábado 26 deste mes de abril. O Concello de Cerceda organiza unha andaina polo Lago das Encrobas. Será unha ruta circular de 8,4 km con saída que está prevista sobre as 10 da mañán na entrada principal da mina en Meirama. Se fará unha parada a mitade de camiño aproximadamente no aliviadeiro para tomar algo de agua e froita e logo regresarase, calculan, sobre as 12:15 da mañán. Recomendanse levar calzado e roupa axeitada. É unha actividade gratuita, pero aínda así teñen que inscribirse a través dun enlace que atoparán na web do Concello www.cerceda.org. Teñen de plazo ata o día 23 deste mes de abril para inscribirse. Se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68 ou o teléfono do Concello 981 68 50 01. Tamén lles falamos da festa da terceira idade, que xa ten data fixada. Será o 17 de maio. A festa da terceira idade de Cerceda xa ten data para o sábado 17 de maio, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, en Cerceda, ás 2 da tarde. O plazo para anotarse aínda abre o vindeiro luns día 21 de abril. O luns 21 de abril abre o plazo e vai a permanecer aberto ata o día 9 de maio. Tempo suficiente para anotarse. As inscripcións poden facelas por teléfono no 981 68 60 68 de Servicios Sociais ou presencialmente na terceira planta do Concello. Eso será a partir do luns que ven. Xa se coñece, por lo tanto, a festa será o sábado 17 de maio e o 21 de abril comeza o plazo para anotarse. Outra conmemoración, ou mellor dito, outra celebración, se vai a facer unha homenaxe ao cura don Albino Verdía. O sábado, día 31 do próximo mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, Cerceda, Encrobas, Meirama, Lesta e Mercurín. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. Para o xantar a base de entrantes, pulpo e carne con postre, etc. e tamén participar no agasallo que se lle vai a facer, o precio de 40 euros e nenos 20 euros. A partir das 4:30 da tarde actuarán tamén as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Homenaxe ao cura don Albino Verdía, que ademais é colaborador da Radio Televisión de Cerceda. Máis temas. Falamos agora das xornadas para coñecer as axudas da transición xusta. O próximo xoves 24 de abril, o xoves da próxima semana, ás 10 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, terá lugar unha xornada ou unha nova xornada informativa da transición xusta. Durante esta xornada se presentarán en detalle as diferentes axudas empresariais, os requisitos e procedementos co fin de facilitar o acceso a estes recursos e resolver posibles dúbidas. Ademais, será unha excelente oportunidade para establecer contacto con outros axentes do ecosistema empresarial. Para a asistencia é imprescindible a inscripción previa. Teñen que facelo neste correo electrónico ategalicia@transicionjusta.gov.es ategalicia@transicionjusta.gov.es. Tamén, se queren ter máis información ou anotarse por teléfono, poden chamar o 618
312 849, 618 318 849. Estará presentada a xornada polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e falarán Nuria Álvarez, axente para as zonas de transición xusta de Galicia, e María Teresa do Río, xerente de Crismaval Cartón. Unhas xornadas, lembren, que van a ser o próximo xoves 24 de abril ás 10 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. Unhas xornadas informativas para saber as diferentes axudas que hai e como se poden pedir para as axudas da transición xustas á zona donde o carbón, ou as minas do carbón, ou a central térmica, etc., esgotaron a súa actividade. Mais temas, lembramos que a Oficina de Rexistro Clave que ten o Concello de Cerceda xa está emitindo credenciais dixitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da certificación clave se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda, evitando desplazamentos fora do mismo. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial a certificación, a identificación clave que é necesaria para acceder aos servicios dixitais. Achegándose ao Concello, na oficina da planta baixa, no rexistro, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil onde chegará mensaxe SMS de benvida a este sistema, que clave é un sistema que permite identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de un certificado digital ou do DNI electrónico. Tamén ata o próximo día 28 deste mes de abril se pode visitar a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Está exposta xa na sala de exposicións Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira. Se pode contemplar esta exposición chamada 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Se alguén quere vela, pode vela de luns a venres polas tardes de 3 a 8, excepto os días festivos, e os sábados pola mañán de 10 a 1. En canto a ITV de turismos, que sepan vostedes que se están pendentes de pasar a revisión a ITV do seu coche, pode facelo aquí en Cerceda. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos estará en Cerceda a partir do día 30 deste mes de abril ata o día 6 do mes de maio, quitando, evidentemente, fins de semana e festivos. Estará na entrada do parque acuático, nos aparcamentos superiores. Decirlles que, se alguén quere pedir cita previa, pode facelo ou ben por teléfono no 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Rematamos co tempo. Mañán mércores irase retirando o aire frío das xornadas pasadas e quedaremos nunha situación meteorolóxica algo máis estable. Agardamos, polo tanto, para mañá ceus parcialmente cubertos con chubascos que serán de neve por riba dos 1.200 metros. Durante a mañán, pero durante a tarde irán remitindo co avance do día e iránse abrindo claros no ceo. Nos esperan precipitacións para mañán pola tarde. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso en canto ás máximas e o vento soprará moderado de compoñente oeste. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltaremos. Saúdos na radio de Marisol Rollez e Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten das xornadas, moi boa tarde, adeus.